A Audiencia Provincial de Pontevedra acolleu hoxe a primeira sesión do xuízo polo crime de Jéssica Méndez acontecido o 17 de marzo de 2022 en Barro. Na bancada sentou o único acusado, José Carlos Seirín. El conduciu o coche que se empotrou contra o de Jéssica cando el agardaba para incorporarse a Nacional 550. O choque causoulle feridas de gran relevancia que lle provocaron a morte unhas horas despois. Ante o xurado popular, Seirín asegurou que non sabía quen viaxaba no vehículo e que non puido facer nada para evitar a colisión. Despois acolleuse o seu dereito a non declarar. La moderna jurisprudencia y la tendencia procesal penal indica que el acusado tiene derecho primero a escuchar todas las pruebas que se formulan en su contra y después él a ser interrogado y a declarar sobre esos hechos. Pero primero son las pruebas de cargo y después son las pruebas de descargo. La utilización de una práctica forense que es inmemorial, ¿no? De que sea el primero en declarar el acusado, va en contra del derecho a la presunción de inocencia. A súa defensa insiste en que a colisión non foi intencionada e reduce o suceso a un accidente de tráfico provocado por unha perda de visión derivada do consumo dun fármaco. Cualquiera puede estar expuesto a un microsueño, a una somnolencia, a los efectos de una medicación. No había ningún motivo, absolutamente ningún motivo, para que él tuviese intención de acabar con la vida de una persona, pero hasta donde yo llego, creo que José Carlos Seirín Iglesias no ha cometido ningún asesinato ni ningún homicidio doloso. Ha sufrido un accidente de tráfico. Esta tese é radicalmente oposta da Fiscalía e a que defenden as dúas acusacións particulares que representan a familia e a parella da vítima. Consideran a José Carlos Seirín responsable dun delito de asasinato con aleivosía. Creen que o choque foi intencionado e que a violencia do impacto directo na portada condutora impediu que a vítima tivera a posibilidade de reaccionar para evitalo. Engaden o agravante de xénero. Aseguran que Seirín levaba anos acosando a Jéssica e que empotrou o seu vehículo contra o dela pola indignación que lle provocou que rexeitara manter unha relación sentimental con el. Fiscalía pide para el unha pena de 24 anos de cadea. Ás portas da Audiencia Provincial, un grupo de veciños de Verducido, parroquia pontevedresa, na que pasara parte da súa vida Jéssica, reclamaban xustiza. Para apoiar un pouco a familia, para que lle caia a condena máis grande que lle poida caer. Que lle caiga o máximo posible, que o saquen de diante, para toda a vida. Porque deixou unha familia destrozada, vamos. A vida non lle van a devolver, pero el que pague polo que fixo, porque iso non é, vamos, se hai xusticia, isto non pode quedar así, vamos. O xuízo retomarase mañá pola mañá coas declaracións de 19 testemuñas.